Ben, nos mantivemos as enmendas, presentamos 203 enmendas que foron das que foron aceptadas 16 e transaccionadas 7. Por lo tanto, mantemos as restantes 179 enmendas. Non podo defender cada unha delas, polo que as agruparei en función do motivo das mesmas e explicarei algunha delas. Hai emendas relacionadas co obxecto a protexer, como as emendas 13, 15, 16 e 17 ao artigo 9 para incluir como bens a protexer a biodiversidade, as carballeiras, fragas, o monte atlántico, que coinciden coa emenda 26 ao artigo 10 que pretende a catalogación como ben de interese cultural das paisaxes autóctonas. Tamén mantemos, en relación co xeito a protexer, as emendas 23 a 25 ao artigo 10 que pretenden ter en conta, ademais do interese histórico-arquitectónico, o interese social, no que quedarían incluídos, por exemplo, os lavadoiros. Esta emenda complementase coas emendas 142 e 144 ao artigo 92 para aplicar os lavadoiros a protección que se aplica para hórreos, cruceiros e petos de ánimas. Consideramos que os lavadoiros, inda que non se teñan en conta no texto do proxecto de lei, contan a historia fundamentalmente das mulleres galegas. Nos lavadoiros era onde se xuntaban e onde articulaban moitas das accións que levaron a cabo na historia. Tamén as emendas 137 a 141 ao artigo 91 que engaden como patrimonio etnolóxico peiraos, faros, sinais marítimos, útiles mariñeiros, cancións populares. Todos os aparellos de agricultura e pesca tradicional deberían formar parte do patrimonio cultural. Tamén a emenda 155 ao artigo 10 para definir o patrimonio bibliográfico que queda sin definir. Presentamos e mantemos tamén as emendas relacionadas coa participación, dereitos e deberes da cidadanía, como a emenda 4 ao artigo 5 que inclúe a obriga de calquera cidadá de comunicar o perigo ou deterioro ou destrucción de bens patrimoniais, así como a obriga da administración de comprobar a veracidade da denuncia. Non se pode permitir, e a lei debería recoller, a obriga de que calquer cidadá deba poñer en coñecemento da administración o perigo de deterioro ou destrucción do patrimonio e a obriga da propia administración de actuar inmediatamente en resposta a estas denuncias, porque consideramos que é a única forma de frear o deterioro do patrimonio. Tamén a emenda 53 o artigo 23, as 55, 56 o artigo 25 e as 62 o artigo 29 que solicitan que se faga pública información sobre a propiedade de bens patrimoniais cando pertenza a unha empresa, fundación, organización ou entidade religiosa. Entendemos que algúns datos están protexidos, datos dos propietarios que non se poden poñer en conocimiento público, pero sí, cando estos datos son de sociedades, organizacións ou entidades religiosas, debería de ser pública a súa pertenza. Tamén mantemos a emenda 71, o artigo 34, que reclama a exposición pública de todos os plans, programas e proxectos que poidan afectar o patrimonio cultural e que deba ser sometido a un período de información pública. Calquer actuación que poda levarse a cabo e poda afectar o patrimonio debería contar con un período de exposición pública para que as persoas podan pronunciarse sobre esa afectación. Mantemos tamén as emendas relacionadas coa Igrexa Católica. Podemos decir que esta lei, tal como ven contemplado o seu texto, podíamos chamar unha lei confesional. Por lo tanto, presentamos e mantemos a emenda 5, artigo 6, que obriga a Xunta a realizar unha relación do patrimonio cultural a nome da Igrexa Católica e reclamar a devolución de velas das propiedades indebidamente inscritas ao seu nome. En Galiza non consta ninguna relación das propiedades a nome da Igrexa, en que ano foron adxudicadas a Igrexa e se esa adxudicación é lexítima ou non. E, polo tanto, se trata de establecer esa relación e de reclamar aquelas propiedades que lexítimamente estean adscritas e registradas a nome da Igrexa Católica. Tamén mantemos a emenda 6 o artigo 7 que elimina a Comisión Mixta Igrexa Xunta Igrexa como órgano asesor en consultivo en materia de patrimonio cultural. E a emenda 14 o artigo 9 que pretende limitar como ben patrimonial os usos sociais, rituais, ceremoniais ou festivos e nos engadimos que non teñan carácter confesional. As ceremonias, ritos ou actos religiosos non poden formar parte do patrimonio cultural, sino que, en todo caso, son patrimonio de cada confesión religiosa.
Emendas tamén relacionadas cos órganos asesores e consultivos, como a emenda 11, artigo 7, para que sexa incluída a Comisión Técnica de Museos entre os órganos asesores. Non entendemos por que se negan a aceptar esta emenda cando hasta este momento formaba parte desta comisión a Comisión Técnica de Museos. Tamén a emenda 12, artigo 7, para que todas as reais academias e universidades galegas formen parte dos órganos consultivos, algo que non entendemos porque, por exemplo, a Real Academia da Lingua non forma parte dos órganos consultivos cando a lingua forma parte do patrimonio inmaterial galego. A emenda 79 ao artigo 44 que reclama para eliminar algunha construción das épocas pasadas nun ben debe constar informe favorable dos órganos consultivos. No artigo 44 di que si o silencio administrativo permitiría destruir os bens patrimoniais, nos consideramos que en todo caso nunca se pode, si non hai un informe favorable dos órganos consultivos, eliminar ou destruir patrimonio. Tamén a emenda 91, o artigo 52, que establece a necesidade do visto bo dos órganos consultivos para o traslado dos bens imobles que formen parte do patrimonio cultural. Non falamos de ben mobles, sino de bens inmobles, polo tanto, de destruir unha construcción e trasladarla de lugar, e para eso nos parece importante que os órganos consultivos actúen, porque en toda a lei se nomea os órganos consultivos, pero non se lle dá ninguna función aos órganos consultivos, despois non actúan en ninguna das decisións que hai que tomar, e a maioría delas se solucionan por silencio administrativo. Mantemos tamén as emendas relacionadas coa protección do patrimonio, xa que o proxecto de lei é excesivamente desprotector. Así, mantemos a emenda 34, artigo 14, para corregir o texto do proxecto de lei, xa que este elimina calquera deber de protección, mantemento, conservación dos bens que forman parte do censo do Patrimonio Cultural de Galiza. Entendemos que calquer ben que forme parte do censo e que non forme parte do catálogo debería de ter, en principio e preventivamente, estar sometido a súa protección e mantemento e conservación. Tamén mantemos a emenda 35, artigo 14, que establece como pertinente autorización da Consellería competente en materia de patrimonio para actuar sobre cualquier ben incluído no censo do patrimonio cultural. E a emenda 128, artigo 85, para prohibir, sen exclusións, a destrución de bens integrantes do patrimonio artístico. É incomprensible que unha lei que en teoría nace para proteger o patrimonio estableza o permiso para a súa destrución. É a primeira vez, as leis son para proteger, e aquí hai unha lei que di que por non ter interés social, por non ter determinadas cuestións moi subxetivas que tampouco marca quen ten que definir esas cuestións, non se sabe quen o definiría, se pode destruir patrimonio ou bens que estén incluídos dentro do censo do patrimonio cultural. Mantemos tamén as emendas relacionadas co silencio administrativo para cambiar o seu sentido, xa que entendemos que este empregado contra o interese de salvagarda do patrimonio. Así mantemos a emenda 36, o artigo 16, donde o silencio administrativo desestima a declaración do ben. En todo caso, o silencio administrativo nunca pode desproteger o ben. Si o silencio administrativo desestima a declaración do ben, se está dicindo que ese ben pode ser destruído, modificado e abandonado. Polo tanto, é correr un risco de destruir algo que teña valor simplemente por non actuar a administración no tempo que ten establecido na propia lei. Tamén a emenda 58, artigo 26, e a emenda 60, artigo 28, onde o silencio administrativo desestima a inclusión dun ben no catálogo do Patrimonio Cultural de Galiza. Outra vez, o silencio administrativo sirve para desproteger e para autorizar, polo tanto, a destrución do patrimonio. Polo tanto, entendemos que o silencio administrativo debería, en todo caso, de, se non limitar, prolongar a conservación e a protección do ben. Mantemos a emenda 72, o artigo 34, donde o silencio administrativo permite actuacións dos concellos en zonas con bens culturais a salvagardar sin o informe vinculante da consellería competente e, por suposto, sin un informe dos órganos asesores e consultivos. É dicir, que se pode destruir con obras nos concellos patrimonio simplemente por deixación da propia Xunta.
É a emenda 152, o artigo 108, que permite a destrución de bens integrantes do patrimonio científico e técnico sin autorización da consellería competente. Polo tanto, podemos afirmar que o silencio administrativo nesta lei vai dirixido en todos os casos a desproteger o patrimonio e a permitir, polo tanto, a súa destrución ou modificación. Mantemos tamén as emendas relacionadas con as actuacións das administracións da Administración galega, como a emenda 70 ao artigo 33, que engade o deber de protección, conservación e enriquecimento do patrimonio cultural galego por parte da Administración. Algo increíble que a Xunta non acepte nunha lei que é a súa función protexer, conservar e enriquecer o patrimonio. Non sei se porque o xeito da Xunta é outro. Tamén mantemos a emenda 74, artigo 35, que engada a asinatura de protocolos entre Xunta e concellos para garantir a protección e a conservación do patrimonio cultural. Tampouco entendemos por que se niegan a establecer estes protocolos de conservación do patrimonio. E a emenda 77, o artigo 43, sobre a asunción de responsabilidades políticas por danos e perdas no patrimonio cultural. Porque todo este silencio administrativo e todas as medidas de desprotección, dende logo sí que incluyen sancións para as persoas, pero non hai ninguna sanción e ninguna asunción de responsabilidades políticas por deixación de funcións e abandono do patrimonio. Tamén mantemos a emenda 86 ao artigo 47, que engade un novo artigo que regula a obtención de licenzas para realizar obras no patrimonio. É a emenda 90 ao artigo 50 que establece que os bens patrimoniais catalogados propiedade da comunidade autónoma son imprescriptibles, inembargables e inalienables, algo que tampouco foi aceptado polo goberno, polo Partido Popular. As emendas en relación ao patrimonio inmaterial, como a emenda 107 que engade un novo artigo de definición do patrimonio cultural inmaterial que está sin definir na lei, a emenda 108 ao artigo 68 que obriga a Xunta a garantir o uso da toponimia en todos os ámbitos institucións, entes de administración, sobre todo por non ter que volver a escoitar a Rajoy que estuvo en Sanxenxo e pasou polo Grove, esas cousas que nos di o señor Rajoy en televisión. Tamén a emenda 109 ao artigo 69 para que a Radio Televisión de Galiza emita programas que poñan en valor o patrimonio cultural inmaterial, se niega outra vez o Partido Popular a empregar a Radio Televisión de Galiza como un medio audiovisual, cultural que transmita a cultura e os valores do noso país. Tamén mantemos a emenda 118-119 que engade dous novos artigos en relación á lingua galega como patrimonio inmaterial e as medidas urxentes respecto á mesma. E a emenda 158, o artigo 122, para fomentar no ensino obrigatorio o uso normalizado do galego e o coñecemento do patrimonio, historia e cultura de Galiza. Isto sí que é un escándalo, que o Partido Popular, o partido que sustenta o goberno, néguese a fomentar no ensino o uso normalizado do galego e o coñecemento do patrimonio, historia e cultura de Galiza. Xa me explicarán por qué se niegan vostedes. Moitas emendas que pretenden tamén converter en obrigas as múltiples indefinicións de actuacións que poderán ou non levarse a fin. Esas indefinicións como a emenda 43, 44, 82, 83, 85, 96, 110, 113, 114, 133 e 146. Todas elas falan de que poderán facerse cousas, pero non establece cando se poderán, en que condicións, quen poderá, polo tanto, o que di é que non se fagan as cousas. Mantemos as emendas relacionadas co réximen de faltas e sancións que consideramos excesivamente benemolente. E mantemos todas as emendas os artigos 129, 131 e 144 relacionados coa calificación das faltas que considero que son escasamente coercitivas. Realmente hai faltas gravísimas calificadas como leves, faltas graves, moi graves, hai poucas, hai faltas que se consideran como leves e que, sin embargo, destruyen o patrimonio e, polo tanto, as nosas emendas o que pretenden establecer
unha maior gravedade para as faltas, polo tanto, unha maior protección do patrimonio e unha maior responsabilidade tanto de quen proceda a destrución do patrimonio como das responsabilidades políticas de quen permite ditas actuacións. En definitiva, votaremos en contra deste proxecto de lei porque máis que protexer, desprotexe o patrimonio cultural e despreza o patrimonio cultural inmaterial, obstaculizando o coñecemento da nosa cultura e do noso idioma polos nosos xóvenes e a través da escola, e por non utilizar esta lei para pôr en valor e protexer o patrimonio cultural material e inmaterial e non protexer a biodiversidade nin as paisaxes galegas. Nada máis, moitas grazas. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario de Alternativa Galega de Esquerda, señor Ron.